Que tal saúdos? Pontevedra xa está de rebaixas. Damos unha volta polas tendas de contado. Isto é Pontevedras 10. Comezamos. Pois sí, comezaron as rebaixas de verán. As tendas da cidade adiantáronse o día oficial, o 21 de xullo, e decidiron xa baixar os prezos. Esta mañá achegámonos ata as rúas comerciais para ver o ambiente e saber que o que máis se vende entre os pontevedreses. As bolsas e os descontos foron os protagonistas desta xornada en Pontevedra. As rebaixas de verán xa están en marcha e iso nótase nas rúas e nas tendas. Sí, bastante, la verdad, porque ya empezaron con el 50% algunos. En mango así, aún hay el 20 o así, pero muy bien, muy bien. Baixada un 20, está ben, sen máis. Bien, la verdad, me fui ya la semana anterior, que ya hubo un poco de rebajas y aprovechamos y ahora pues acabamos de aprovechar un poco más. Pues de momento lo que he comprado, que es pijamas, bien, muy bien de precio. As tendas quixeron aproveitar este ano a fin de semana e decidiron adiantar a data oficial das rebaixas. Nalgúns establecementos incluso puideron verse descontos de ata 70%. En canto aos produtos máis demandados, a roupa e o calzado seguen sendo os máis buscados. Pues nada, un regalo para el padre, cosas que hacían falta para el niño, 4 cosas que siempre hacen falta y si no, pues gastamos siempre un poco de más. Un pantalón. Voy a buscar unos pantalones, pero no me gustaban mucho. Pero sí, cogí uno y luego también estoy mirando blusas, pero las hay un poco feas por ahora. Acabo de ir, he comprado un bikini e unha camiseta, nada máis. Aínda que con este bo tempo algún decantouse máis pola praia que polas tendas, o ambiente nesta primeira xornada de rebaixas foi o habitual. Os pontevedreses seguen preferindo aproveitar os primeiros días. Me dijeron que por la mañana que aún no había mucha gente, pero ahora está muy lleno ahora. Sí, la verdad que sí, que hay mucho ambiente de gente de rebajas, aprovechando el día de sol, que podríamos estar en la playa, pero sí hay mucha gente por la calle. Pois xa o saben, se queren aproveitar estes descontos, dense presa, porque as rebaixas voan. Seguimos con máis actualidade. A Deputación de Pontevedra celebrou hoxe o último pleno deste mandato. A presidenta quixo aproveitar a ocasión para agradecer a todos os deputados e deputadas o seu traballo nestes 4 anos e pedir aos que continúan que sigan traballando conxuntamente para mellorar a provincia. Esta é a imaxe que resume a perfección o pleno celebrado esta mañá na Deputación de Pontevedra. O PSOE e o BNG poñen fin a unha etapa de goberno, tendo aínda enriba da mesa as negociacións para o vindeiro mandato. Nin a presidenta nin o vicepresidente quixeron adiantar nada. O que sí confirmaron é que o pacto é seguro. Que vai haber pacto seguro, vale? De que? De investidura, de mandato ou de goberno de coalición? Bueno, eso é o que está por afinar, non? Bueno, creo que se vai afinar relativamente rápido, tomar unha decisión, bueno, ou deixalo. Esa é a situación. Hai unha situación nova e hai unha historia previa moi positiva, hai unha situación nova que hai que analizar e, bueno, tomar a decisión en función de que encaixen todas as variables e o que sexa mellor para a gobernabilidade, para levar adiante proxectos que é o que interesa, non? Carmela Silva insistiu en que ela non forma parte das negociacións, pero quiso resaltar a súa postura. Espero e desexo que podamos seguir compartindo un proxecto de provincia que deu tan bons resultados e que eu estou encantada, e o dixen agora públicamente, e o sigo dicindo, de o que significou este mandato, do acordo entre dous partidos que teñen dous proxectos diferentes, pero que foron capaces de traballar conxuntamente para modificar toda a forma de funcionamento de políticas nesta administración. Eu creo que ese modelo merece continuar e, polo tanto, eu estaría encantada e, además, desexaría que fose moi rápido. A presidenta aproveitou o pleno para agradecer o traballo realizado por toda a corporación nos últimos 4 anos e desexar que a colaboración e o diálogo sigan sendo a base do vindeiro mandato. As deputadas e deputados que van a repetir no seguinte mandato, pois quero tamén plantexar un desexo, hoxe o día dos desexos, e é que sexamos capaces de traballar conxuntamente para mellorar a provincia de Pontevedra e que todas e todos sexamos capaces de aportar as nosas ideas nun marco no máis cordial posible.
Con este peche de mandato agora solamente queda esperar ao vindeiro mércores para saber en que quedan as negociacións entre os socialistas e os nacionalistas, aínda que ese acordo podería chegar incluso despois do pleno de investidura. O BNG propón que o edificio da Xunta situado en Benito Corval leve o nome de Virxinia Pereira. A finais deste ano celébrase o 50 aniversario do seu pasamento e, segundo os nacionalistas, esta sería a mellor homenaxe para ela, unha muller que tivo unha fonda relación con Pontevedra e que sempre loitou polo autogoberno de Galicia. A iniciativa do bloque foi rexistrada polo deputado Luís Barán no Parlamento galego. Segundo o nacionalista, o edificio ten que ter un nome que o identifique coa cidade, por iso cree que Virxinia Pereira merece o maior recoñecemento por parte da Boa Vila, onde viviu máis de 20 anos. Agora haberá que agardar as vindeiras semanas para comprobar se finalmente esta proposta é aprobada pola Administración Autonómica. O Pazo da Cultura acolleu esta mañá a inauguración do 31º Congreso Internacional de Xeriatría e Xerontoloxía. No acto estivo presente o alcalde en funcións, Agustín Fernández, quen quixo salientar o traballo que se realiza na cidade neste eido. Unha línea de actuación que este Concello leva traballando moitos anos é aproveitar os congresos, as ferias, as exposicións xunto cos eventos deportivos para poñer a Pontevedra no mapa de España e no mapa de Europa. Creemos que este tipo de congresos, que ademais este é un congreso internacional sobre un tema tan importante como o envellecemento, a xeriatría, a xerontoloxía, é un congreso que nos permite visibilizar a Pontevedra como unha cidade tamén accesible, fácil para as persoas que teñen certas discapacidades ou disfuncións motoras. E iso creemos que é moi importante. É importante que se recoñeza o traballo que se ven facendo en Pontevedra nos últimos 20 anos de cara a garantizar ou a facilitar a accesibilidade das persoas con dificultades. A sociedade galega actual é unha das máis lonxevas da historia, por iso, dende este congreso preténdese que a cidadanía reflexione sobre as causas do avellentamento poboacional e coñeza os beneficios deste feito. Por este evento van pasar a todo domingo 72 poñentes de fama internacional e procedentes de diferentes países de Europa e Latinoamérica. Ademais, tamén van intervir especialistas en violencia contra as persoas maiores, médicos, xeriatras ou psicoroxerontólogos. As conferencias estarán en mans de, por exemplo, Julio Pérez Díaz, doutor do CSIC, Jesús Pérez Nellar, neurólogo de renome internacional, ou tamén Teresa Martínez Rodríguez, responsable da implementación de modelos de atención centrada na persoa no ámbito de xerontoloxía de España. E cambiamos radicalmente de asunto. Galicia convertese esta fin de semana nun referente do waterpolo. Marín acolle ata este domingo o Campeonato de España Xuvenil. En total van participar 10 clubes de 8 comunidades autónomas que loitarán por clasificarse para a competición nacional de primeira categoría. O Club Waterpolo Pontevedra celebra o seu 20º aniversario da mellor maneira posible, traendo a Galicia o Campeonato de España Xuvenil de segunda categoría. Un evento que se celebrará todo domingo na Escola Naval Militar de Marín, e no que participan 10 clubs de 8 comunidades autónomas. Creo que fai moitos anos se organizou un campeonato de España de waterpolo en Ferrol, pero xa moitos anos que deben ser 20 ou 30 anos. E desde aquela nunca máis o waterpolo galego tuvera a posibilidade de ser sede dun campeonato de España. Entonces, nós este ano, con motivo do 20 aniversario do clube, desde principios de temporada, tiñamos metido na cabeza de, si podemos, vamos a intentar organizar un campeonato de España. O Club Pontevedrés está en un bo estado de forma, está convencido de que xogar na casa axudarálle a chegar o máis alto posible nesta competición. Para nós, o objetivo xa é organizalo e estar aquí hoxe, poder dicir que Pontevedra, Marín, Galicia está organizando un campeonato de España e logo a nivel deportivo intentar quedar o mellor posible. Temos un equipo moi novo, este é un campeonato xuvenil, pero a mitad dos nosos xogadores ainda son cadetes, o sea, co cal temos marxen de crecer os 2 próximos anos. En canto a resultados, o mellor posible. Si conseguimos quedarse entre os 2 primeiros e ao final do campeonato estar entre os 4 mellores, pois xa sería un éxito rotundo. O presidente do club sabe que pase o que pase neste campeonato, ser o anfitrión é xa unha vitoria para o waterpolo galego. Para nós como club, en xeral para o waterpolo galego, sí que pode ser un punto de inflexión para darlle aí un salto máis de calidad. É verdade que o ano pasado tuvemos a Europa Cup, onde veo a selección española,
pero como que xa é outro nivel. E aquí iso, son os nosos rapaces que están xogando na nosa casa, teñen a todos os familiares aquí vendos, como estaban onte na grada aí cada vez que metían un gol, todos sacando puños, saludando a seu pai, a súa nai, é outra cousa. Entonces, sí, moi satisfeitos con como está indo todo. E bueno, ahora xa, como digo, o traballo xa está feito, ahora hai que disfrutar destes 3 días aquí, que eles o pasen ben e que gañen mellor. Mañá rematará a fase previa do campeonato con 2 sesións de mañá e de tarde. O domingo celebraránse os partidos definitivos para decidir os postos finais e coñecer o gañador. O vencedor conseguirá un pase directo ao Campeonato de España Juvenil de primeira categoría. Pois así rematamos por hoxe, por esta semana o Pontevedras 10 de Contado o Tempo e despois a Axenda Provincial da Cultura con Alba Moledo. Nos volvemos o vindeiro luns a partir das 9:30 con máis actualidade. Gocen da fin de semana.